cando temos que pintar un mural? Pois o primeiro, lóxicamente, é que alguén nos faga un encargo ou que nos libremente, digamos, decidamos que queremos intervir unha superficie. En calquera dos dous casos, o primeiro que temos que ter super claro, lóxicamente, é cal vai ser o espazo. Porque se non temos máis ou menos claro, primeiro, onde se vai ubicar ese mural, cales van ser as dimensións desa peza, digamos, que imos a pintar, e un poquinho como vai ser a contorna das superficies, digamos, pois dificilmente imos poder calibrar e de algún xeito planificar correctamente, digamos, a nosa intervención. Entón, sí que me gustaría, ao longo desta presentación, imos poñer, digamos, un exemplo concreto dun mesmo mural para que vexades un poquinho como foron as distintas fases, non? Entón, este mural, que foi o primeiro que fixemos dentro do proxecto Expostas, o primeiro que nos dixeron dentro do Concello era que este ia ser o espazo que íamos a empregar. Desde que fixéramos o mural, a superficie estaba, pois, digamos, desta lisa. Este era o edificio, e, como vedes, bueno, estaba nun estado, pois, un poquinho, non lamentable, pero tampouco estaba estupendo, non? Tiñase algunhas pintadas, a superficie, que outros elementos que temos que ter máis ou menos claros a hora de poñernos a pintar, pois non sei se vedes que estaba como moi granulada, non era lisa, tiña como moitas pedriñas así pegadas, e iso é algo que temos que ter tamén en conta porque sabemos que canto menos lisa sea a superficie, pois máis nos va a costar pintar, porque, bueno, digamos que tenemos que machacar un poquinho máis a pintura, non? E, bueno, outra das cousas que temos que ter super claras, evidentemente, e aquí é onde comezan a entrar os números, digamos, é a superficie, as súas medidas, non? Saber exactamente, pois iso, cal vai ser o alto, cal vai ser o ancho, pois desta superficie, digamos, deste mural, por varios motivos. Por un lado, lóxicamente, pois saber se imos precisar algún tipo de elevación, ou escaleira, ou algún tipo, digamos, de elemento que nos axude a chegar un poquinho alto en caso de que esa superficie estea, como digo, pois moi alta. E logo, por outro lado, porque para poder calcular os materiais que imos precisar, pois, lóxicamente, temos que saber cantos metros de parede temos que pintar. Evidentemente, non precisamos a mesma pintura para unha parede, digamos, destas dimensións que para pintar unha destas medianeiras enormes que temos de 10 pisos, non? Entón, bueno, digamos que as medidas, insisto, son importantísimas. Pues pintar, non? Lóxicamente, precisamos saber cal vai ser o motivo, cal vai ser esa composición. Entón, por exemplo, no caso dos murais que pintamos en Expostas, digamos que ese motivo, ou ese tema, por así dicilo, ven máis ou menos marcado polo que é o propio proxecto desde o principio. Nos pintamos, pois, colectivos de mulleres, non? Collemos algunhas mulleres representantes dun colectivo concreto, son sempre retratos de mulleres reais, con unha historia detrás, e digamos que facemos esa composición con esas mulleres. Entón, unha vez que xa temos claras cales van ser as mulleres, os nomes, digamos, que imos integrar neste mural, que o seguinte, lóxicamente, temos que facer o bosquexo. Unha vez que xa temos todo isto claro, que ademais o proxecto xa está aprobado, lóxicamente o seguinte xa é poñernos a traballar en serio, pois digamos, in situ, non? No propio espazo. Entón, unha vez que xa temos as pinturas, temos pois os rolos, os pincéis, os plásticos para cubrir a rúa, para non manchar, todo o que precisemos, entón é cando xa podemos empezar a pensar en levar o debuxo a propia superficie. En os casos nos que temos unha superficie moi grande, como decíamos antes, imos precisar algún elemento de elevación, non? Algo que nos permita chegar ata o punto de arriba. En xeral, podemos atopar por un lado os elevadores e por outro os andamios. Os andamios sí que os coñecedes de sobra, son os típicos pisos que están como con distintas pezas articulados, pegados, digamos, ás superficies das paredes, das fachadas, e logo temos os elevadores. Unha vez que xa temos todo isto listo, agora sí que sí sabemos como funcionar, temos os materiais, como podemos trasladar o bosquexo ás paredes? Pois fundamentalmente imos falar de 4 xeitos, seguro que máis nunha por coñecedes. Por un lado imos falar do encaixe, logo imos falar tamén do traslado por cuadrícula, que este posiblemente sea do que máis vos soa, logo falaremos tamén do proxector e por último veremos o tema do stencil, ou bueno, que tamén chamamos as plantillas, os modelos ou os padróns. É o que sería un poquinho como traslado a ollo, non?
Neste caso, o que facemos é coller, digamos, o bosquexo e delimitar ou identificar unha serie de elementos ou de referencias que son os que nos van servir para poder facer o traslado e logo, de algún xeito, identificar esas mesmas referencias na parede final e, pois, como digo, trasladar. A opción seguinte, digamos, o paso que axuda un poquinho máis ou un poquinho máis doado, pero que ainda así ten complicación, sería o tema da cuadrícula. Como traballamos con isto? Estou seguro que iso fixestedes algunha vez. Se temos o bosquexo, pois iso, nunha folla, nunha pantalla ou onde sexa, o que facemos é dividir, facer unha retícula de fondo, por detrás, digamos, da propia imaxe, do propio debuxo, e, bueno, identificamos, pois, como cando xogábamos a fundir os barcos, non? O tema de, pois, por un lado temos A, B, C, D, e logo por outro temos 1, 2, 3, 4, e, bueno, máis ou menos, como era antes na guía telefónica, imos dividindo en cuadrículas o noso debuxo. Para que? Para logo trasladar, lóxicamente, aumentado a semellanza, esa mesma retícula a superficie que teñamos, e aí sí que xa temos, digamos, as propias referencias de cada un dos cadriños e sabemos que parte da imaxe ten que encaixar dentro deses cadros. O cal, pues, bueno, digamos que non nos tenemos que enfrontar directamente ao debuxo técnico, senón que nos temos que ir enfrontando cadro por cadro. Outra das opcións que podemos ter, con esta sí que coa que traballamos nós normalmente, é a proxección. Para a proxección empregamos, lóxicamente, un proxector, que estes xa non coñecedes de sobra, que pode ser de opacos ou pode ser un proxector digital, e, bueno, do que se trata de empregalo para trasladar ou ben o bosquexo completo ou ben parte dele, non? De o mesmo, facer así algunhas referencias, para logo, a partir desas referencias, poder seguir traballando. Lóxicamente, o bosquexo ten que estar previamente adaptado ao tamaño, digamos, que, bueno, non tanto ao tamaño, pero sí a distribución e as proporcións que vai ter a superficie na que pintemos. De aí a importancia de, o que dicíamos antes, de facer o bosquexo previamente, de debuxo vectorial, de dar esa forma específica, que é a mesma forma que ten o espazo, e de facer o tema este do encaixe antes para saber exactamente como nos vai quedar, non? En que, digamos, que nos vai quedar dentro de cada zona. Entón, claro, dependendo do tamaño da superficie, pois o proxector colocaremos un poquinho máis preto ou un poquinho máis lonxe da superficie que queremos pintar.